Eu son Xurxo Prieto e encárgome no Elefante Elegante da distribución e da parte tamén da produción e os trámites de oficina un pouco en xeral que van salindo no día a día. Eu son María Torres, son actriz, primeiro de nada, pero tamén son directora e creadora e responsable do Elefante Elegante, empresaria a forza. Entón tamén me ocupo de parte xunto co resto do equipo da distribución e da produción e da comunicación. A distribución, entre outras cousas, consiste en poder dar a coñecer ou mostrar aos programadores ou aos concellos ou aos teatros ou a xente que está interesada, parte da xente do público, o traballo que nós facemos, cales son os nosos espectáculos, en que consisten e tratar de poder mostralos e leválos ao público a través dos programadores, das redes e dos formatos que existen e poder chegar con esos espectáculos ao público. A produción é enorme, é un caixón de xastre onde hai moitos diferentes tipos de necesidades de produción, entón realmente todo aquilo que hai que facer para conseguir os obxectivos a nivel práctico, desde a creación dun espectáculo, a súa produción, a produción en xira, todo o que se necesita organizar para que un espectáculo teña lugar nun teatro nun día en relación ao equipo técnico e ao elenco, e a produción da xestión diaria tamén das funcións. Bueno, é un capítulo enorme. Moitas veces comeza con saber cal é o teu espectáculo que vas mostrar, que vas enseñar, que vas chamar para convidar a ver, para decir que se está facendo, que se está creando, que se vai estrenar, e comeza un pouco por aí, por esa primeira mostra, e despois continúa en contacto directo, sea telefónico, sea en persona, para poder mostrar máis ese traballo, decir en que consiste, como se foi creando, que idea se intenta transmitir, hacia que público vai destinado, un pouco o que xira en torno a ese espectáculo e poder mostralo. Eu creo que realmente para que a distribución funcione, o esencial é facer un espectáculo o máis potente posible, que sea o máis fácil de transmitir e que sea atractivo xa de por sí da súa propia natureza. Entón, tamén como teño esa lógica da creación na cabeza, eu sempre digo que a mellor estrategia de distribución é facer un pedazo de espectáculo e que nos facilite, que sea simplemente transformar, facer chegar o espectáculo o mellor posible ás programadoras e programadores, non? A veces coitas xente que prepara material de difusión dos espectáculos e dice, algún programador que me diga, eu vi un vídeo maravilloso e logo vi un espectáculo e o espectáculo non estaba a altura do vídeo, non? O do revés, un espectáculo moi flojito e tiña un material promocional que non era acorde. Eu creo que noso traballo tamén é facer un bo espectáculo con un bo material e que todo sea coherente entre sí, non? O equilibrio, un pouco. Sí, exacto, é a pedra filosofal. Ser coherente, porque estamos inseridos nun sistema de industrias culturais, vale? Nós creamos espectáculos que, se non arte, polo menos artesanía, están aí cunha lógica de artística, pero que teñen que ter un lado comercial para viabilizar a estrutura das persoas que traballamos no Elefante Elegante. Entón, o gran desafío é ser coherente coas túas inquedanzas artísticas e facer ao mesmo tempo un espectáculo distribuíble, atractivo no territorio, que teña sentido no territorio no que estamos, aínda que no Elefante Elegante temos unha vocación universal tamén. Por iso traballamos moito sin texto, non? E intentar facer espectáculos que sean pertinentes nas maiores partes do mundo. Non nos dedicamos, cada vez nos interesa máis
que aconteza a nivel global, porque hoxe en día está todo moi relacionado entre sí, non? Os temas que nos preocupan moitos hai moi pouco local hoxe en día, creemos. Entón, está todo moi relacionado e intentar equilibrar entre un espectáculo que Xurxo poda distribuir que sea atractivo, pero que ao mesmo tempo sexa coherente co que a nivel estético, a nivel temático, a nivel de disciplinas, no Elefante Elegante ten sentido crear. Claro, aí é un pouco o equilibrio, buscar seguir facendo o que se quere facer, no que realmente se cree, no que realmente consideras que estás facendo ben, e ao mesmo tempo que iso seña un produto que se distribúa, que un programador, que o público lle guste, seña atractivo, e ver aí un pouco onde está o equilibrio, tratar de non facer cousas excesivamente comerciais, pero bueno, buscar un pouco un equilibrio. Sí, bueno, en xeral, todos os departamentos teñen que ter unha comunicación fluida entre eles para que isto poida ser adiante, para que a distribución poida saber as datas unha vez que se comunican, poder comunicar, poñelas nas redes sociais, saber a disponibilidade do equipo, saber tamén as características técnicas do espacio onde se vai e demais. Ten que haber unha comunicación entre os diferentes departamentos e ao final traballase xuntos, todos. Unha das necesidades principal é poder contactar, que haya unha comunicación, poder falar con unha persona, poder ter unha resposta, presentar o traballo e dicir, pues, é isto o que estamos facendo, ou é isto o que vamos facer, ou é isto o que estamos creando. E bueno, recibir que esa persona te escoite ou esa persona reciba esa información, pues a necesidade, non sei se é unha necesidade, pero é clave. Se non hai unha comunicación e non se pode mostrar, eu non lle podo enseñar que é o que estamos facendo, o que é o que estamos creando, o que é o que queremos levar ao seu teatro, ao seu auditorio, ao seu concello, ao seu público. Entonces, ese contacto, que haya unha comunicación, que haya unha resposta e tamén un interés por parte desa parte da programación. Claro, é necesario tempo, ¿no? Para organizar todo isto, para ter unha estrategia, nós temos que ter tempo e anticipación, e estaría genial que os programadoras tamén tivesen tempo. Isto é un problema, ¿no? Porque está todas as persoas, a maioría, salvo certos casos moi excepcionais, como moi saturados, con moitas áreas de traballo, con pouca disponibilidade para responder teléfonos, para ver a xente, para desplazarse a ver espectáculos, que debería de ser algo, é unha necesidade. Quer dizer, eu entendo que un programador prefire ver un espectáculo antes de contratalo, pero se logo non pode ir a velo, e logo ti falas con ele e te di que o quere ver antes de comprar, pero cando non pode ir a velo nunca, entón realmente vamos, hai que ter... Isto tamén é importante, non sei se necesidade, pero tamén é importante o que dice María, o feito de conseguir que ese programador ou esa persona vexa o teu espectáculo, que vexa que é o que faz, que o vexa ele antes de programalo para decidir que lle gusta, que lle encaixa, etc. Eso tamén é importante, tamén se busca. Moitas veces é difícil, por eso, non se dá encaixado, non hai tempo, non hai personal, etc. Pero tamén é importante conseguir. Pois, esencialmente, para comunicarnos a vía esencial é o teléfono, bueno, que diga Xurxo. Sí, un pouco o teléfono para poder contactar directamente, correo electrónico tamén, as webs ou as redes sociais tamén son moi importantes, porque é unha forma de chegar directamente, os vídeos, o conteúdo nosotros que se fai, que se adianta, do que se vai creando, do que se vai facendo, e despois ferramentas pues, a través dos soportes en Calendar, Drive, documentos de follas de traballo, bueno, un pouco todas as ferramentas informáticas, por así decirlo, hoxe en día, que tamén se traballa con papel ou con axendas e calendarios e demais, que che permitan pues, organizarte un tempo e cuadrar datas e ver disponibilidades. Eu creo que a ferramenta máis esencial é ter un material potente que por si propio sea fehaciente co teu traballo e que sexa atractivo a nivel visual e consistente a nivel de forma e de fondo da proposta, non? Eso, despois,
e ir facendo os pasos de comunicación e transmitir esta información, pero o importante é o contido. Máis importante é ter algo potente que sea pertinente nesta sociedade, neste momento, neste punto de evolución das tendencias escénicas. Toca a xente un pouco a parte humana de falar cas persoas, de ter un contacto ca xente, de falar, de ver, de ao final estar traballando con outra persona, ¿no? E falar e verse despois de moito tempo e preguntarse que tal e saber, pues, igual un pouco, a parte das cousas do traballo, conocer un pouco a xente igual máis personalmente e poder ter un pouco trato máis cercano. Eso está ben, ou eu polo menos vexo como algo positivo, ter un trato humano ca xente e percibir que é recíproco, que hai unha relación profesional que nos compete, pero ao mesmo tempo pues hai detrás un respeto ou un interés mutuo por como lle vai a cada un tamén. A mí tamén me gusta, comparto o comenta Xuxo, o feito de sentir que cando falo do noso traballo, a xente está interesada, moi interesada, que me di, encántame o que facedes, sigo vos desde hai moito tempo, a vosa linguaxe é diferente, é un traballo moi original, moi coherente, sentir ese retorno, porque isto é un traballo moi duro, esforzámonos moito, continuamos traballando ata que as cousas estén no punto dun xeito casi obsesivo, e é moi cansado, porque dámonos moito, non? Entón, ter este feedback de, ok, encántame. Hombre, é maravilloso tamén cando alguén nos di, ok, tal data, podedes vir, e dis, bien, non? O traballo fixos e tal, o sea, conseguir unha data, un paquete de datas, unha feira, un festival, é genial, non? Pero sentir ese aprecio polo traballo a mí dame moito gusto. É toda unha bagaxe, son moitos anos, 24 desde que Gonzalo e eu comezamos 24, sí, a crear espectáculos en Galicia, pois menos, pois desde 2007 estamos aquí, vale, pero son moitos anos, e si é verdade que foi unha traxectoria moi constante e sólida e coherente, creo que decir, nunca paramos, porque é unha necesidade creadora que temos e afortunadamente vese que a xente lle interesa o que facemos, porque nunca no espectáculo sempre xiraron bastantes anos todos e pretendemos que así continúe, ou mellor ainda. Eso tamén se transforma en como te recibe a distribución, como recibe o programador ou como recibe a xente. É dicir, o feito de que xa hai unha bagaxe dun traballo serio, dun traballo constante, dunha historia da compañía que fai as cousas ben e que resulta ben, tamén a hora de que a distribución chegue ao sitio, o primeiro contacto sempre é máis agradable, porque é o feito de saber que, vale, está aquí, pues, neste caso o elefante elegante, que sabemos que faz cousas ben, sabemos que traballa dun xeito serio, que é responsable. Entonces, a hora de encarar esa primeira conversación ou de mostrar ese espectáculo que igual non se viu ou que igual está en creación, a esa parte da programación tamén lle dá unha seguridade de decir, bueno, vale, non sei como este traballo, pero en principio debería de ser bom, porque sempre fan cousas que me gustan, sempre fan cousas acordes a como eles creen que deben de traballar, etc. Entón, eso tamén é unha facilidade para a distribución. Da produción, porque claro, síntome como responsable de que esta compañía, xunto a Gonzalo, pero el máis pola parte da xestión con Xurxo, da administración e a nivel dos pasos na creación, e eu como que coordino tamén os equipos a nivel de solicitud de subvencións, de comunicación, de distribución, a produción, a organización e a coordinación de todas estas diferentes áreas e a maneira de conseguir orzamentos de axudas e de ventas para viabilizar a estrutura é ao mesmo tempo algo que xera presión e que é complicado, pero ao mesmo tempo é algo que é moi excitante, no sentido de que
moito empoderamento, decir, ok, estamos conseguindo facer, somos capaces de ter a 4 persoas agora mesmo en nómina, que traballan en equipo, que están aprendendo a facer as cousas cada día mellor, a facer espectáculos máis eficientes, a nivel de recursos e a nivel artístico máis exixentes. Entón, eso a min cánsanme moito e necesito ás veces tamén desconectar e delegar, pero a satisfacción de ver que é viable neste contexto social, mundial e económico, esta compañía que funcione, unha sensación de satisfacción enorme. Pois alguén que está empezando a distribuir, que paciencia. Que paciencia, que non é un traballo no que tú veixas os resultados, un traballo que faz hoxe e velo mañá por a mañá. Non é así. Paciencia, ser constante, como decía María, ter un bom espectáculo, neste caso un producto, se lle queremos chamar así, que che vai abrir máis portas e que che vai facilitar as cousas, e eso, calma, ter un carácter un pouco máis extrovertido axuda para falar ca xente e demais, e sobre todo eso, poñer un carácter, ter un carácter bon da tua parte e paciencia por eso, porque os resultados non se ven, é un pouco sementar hoxe para recoller, non se sabe moi ben cando, pero bueno, recollerase. E eso, e ter, si tes uns espectáculos e unhas creacións boas e bonitas, pois, moito mellor. Vender, presentar o espectáculo con simpatía, con lixeireza, con empatía tamén, saber que os programadores e programadoras reciben un montón de propostas, que hai días que non están máis disponibles, outros non. Eu, en vez de ir tanto a ataque, sería a lógica de sentir cando é o momento de facer algo, de non facer por facer, de reflexionar e ter unha estrategia e unha sensibilidade a nivel humano para ver se hai que parar de insistir, se podes realmente facer outra chamada, mandar outro correo, un pouco pararse a ver cal é o momento de facer as cousas, como facelas e respirar profundamente, porque hai que esperar, hai que confiar e facer un traballo escénico con personalidade, que non vaya a recetas ni a Axenda 2030 a falar do que hai que falar, e ser honesto co que un é e non facer as cousas solo porque creemos que pode vender, porque eu creo que ese tipo de traballo non se sostén no tempo. Pero bueno, entendo que se aprende un pouco máis co tempo, onde destinar os recursos, a forza do traballo, onde poñer máis interés, saber cales poden ser os momentos bons, cales poden ser os momentos malos, non todos os días todo o mundo está ca mesma cousa, non todos os días todo o mundo está programando ou está recibindo propostas. Entón, saber tamén que haya unha comunicación fluida e humana para saber, oye, pues, quizás agora non é un momento, porque estás traballando con outra cousa e eu podo destinar os meus esforzos a outro tema, e saber tamén un pouco hacia onde encamiñalo e cando. Tamén é importante. E iso consíguese sobre todo tamén con paciencia e con un trato cercano ca xente, a poder ser, decía María, non un perfil excesivamente comercial, industrial, por así decir, si un pouco que haya un trato máis cercano e máis de conocimiento e de respeto e de preguntar tamén, preguntar desde non sei, que che parece isto, ou cando che parece mellor, un trato humano.